Os bons resultados da feiriña durante o verán foron unha das razóns que levou o Executivo outense a deseñar un formato semellante de feira para este Nadal. A iniciativa terá lugar esta fin de semana na Praza do Bosque. Alí instalarase unha carpa na que haberá uns 30 expositores, con postos comerciais e de artesanía, que ofrecerán todo tipo de produtos. A finalidade desta proposta non é outra que a promoción e dinamización económica da vila. Temos máis de 30 postos xa confirmados entre comercios locais, que son evidentemente a maioría, o obxectivo noso era dinamizar o comercio local, pero van a participar tamén unha serie de artesanos, postos tamén de outros concellos, sobre todo da comarca, pero incluso nos chamou xente mesmo de Asturias para poñer o seu posto na nosa feira de Nadal. Lamentablemente, en algún caso temos que dicir que non, porque xa está absolutamente coberto, non? Máis de 30 postos na carpa que temos a disposición non vai a poder ser, non temos suficiente espacio, o que sí que vai haber unha polbeira xusto no lado da carpa do Concello e tamén, en principio, un posto de churros todo o fin de semana tamén nas inmediacións. O Concello deseñou ademais outras actividades paralelas, dirixidas especialmente aos nenos, coas visitas de Papá Noel e o apalpador, obradoiros e actuacións musicais. A apertura dos postos será ás 10 da mañán, tanto sábado como domingo. O sábado vai haber un evento de animación infantil ás 12 da mañán que se chama Animarte, e o domingo tamén ás 12 haberá un obradoiro infantil de adornos de Nadal. Despois, o sábado pola tarde haberá unha recepción de Papá Noel ás 5 da tarde, e o domingo estará pola carpa o apalpador, pola carpa e tamén polas rúas, pola rúa comercial daqui da Capela. E o domingo pola tarde, ao mediodía, haberá unha sesión vermú co grupo As Lens. Tamén haberá sorteo de agasallos. O horario de apertura da feira será ininterrompido, o sábado de 10 da mañá a 9 da noite e o domingo de 10 a 2.